hai familia? Bueno, hoxe, a verdad que me quentei. Hoxe teño aquí, xa sabedes que sempre vos digo receitas con 4 ingredientes. E mirade hoxe, que lote de cousas. Pero bueno, xa veredes como ao final non é tanto como aparenta. O que imos facer? Pan de hamburguesa. Pois unha hamburguesa, pero unha hamburguesa de peixe, de salmón. Vamos a facer, para acompañar, un preve, unha salsiña de yogur, con unhas ervas aromáticas, sabes que temos aquí fiuncho, este fiuncho que temos por aquí por Galicia, que en moitas casas utilizades para cocer as castañas. Nos vamos a facelo na salsa, un pouco de menta, un pouco de limón, allo, un cogombro, que lle vai a dar un puntiño a esta salsa espectacular. E logo vamos a facer, imos con este salmón que temos, imos a cortalo, imos a picalo en picadiño, meterlle outros ingredientes e facer as hamburguesas. Pero bueno, precisamos para esta receita un queixo especial, un queixo para hamburguesas, un queixo Gouda, que tamén aquí en Galicia, aparte deses que facemos nas diferentes DOs e outros, se fan queixos moi especiales. Este é un deles. Vamos a pedirle a Rafa que nos consiga ese queixo Gouda para esta hamburguesa de salmón. Rafa, compañeiro, consígueme un pouco de queixo Gouda, por favor. Sí, do Estache Bo, da Televisión de Galicia. Pía o teu. Que pasa, coronel? Oído en Monforte de Lemos, provincia de Lugo. Aquí Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Se queres queixo Gouda, eu vou, se fai falla, a Holanda, que para iso, como digo, son o reporteiro recadeiro. Sempre ao teu servizo. Sabes como se di, por certo, Guardia Civil en holandés? Van de Verden. Van de Verden. Porque van de verde. Ou a polo queixo Gouda. Estou con Salvador, que é o xefe de produción de Queixerías Prado. Graciñas por recibirnos. A ti, Rafa, Salvador, por visitarnos. Tes aí xa esta maravilla. Sí, aquí tes misión cumplida, xa tes o teu queixo Gouda. O que veño é a mostrarlle ao espectador máis o cociñeiro que estou no sitio adecuado, porque eu dixenlle que lle iba a levar un queixo Gouda de categoría suprema, como sempre. Queixo Gouda de orixe holandés, non? Sí, o origen deste queixo é un queixo holandés, pero a súa produción hoxe en día é mundial. Faise en todos os continentes, en todo tipo de países. Dicía que é un queixo de orixe holandés, Sí. pero está feito con leite de vacas galegas. O leite que nos elaboramos aquí en Queixerías Prados procede todo do sur da provincia de Lugo. De Lugo. Conforme vos chega ese leite, conta-me o proceso para chegar o que tes nas mans? Bueno, o leite pasa por unha pasteurización, pasa por unha cuba de fabricación e despois vai aos moldes onde se prensan unha salmoira e da salmoira o secadeiro. Canto tempo? En función, canto máis tempo leve, máis curado vai estar o queixo. En función un pouco do queixo que ti queras que se consuma no mercado, o queixo que te demanden. Hai mercados que demandan un queixo máis de menos curación e mercados que demandan máis curación. Este queixo que tes nas mans está no momento óptimo para consumir, non? E a partir de agora, para que me quede claro, canto tempo temos por diante para comer? O queixo vai seguir evolucionando, o queixo pode estar meses. É unha cuestión simplemente que vai perdendo humedad e vai gañando en consistencia. E vai coller uns sabores cada vez con un poquinho máis de forza. Pero o queixo é cuestión de evolución, é como o bon viño. O bon viño evoluciona e o seu tempo depende de cada elaboración. Entendido. Este queixo, dime como se come este queixo. Cómese así tal cual e faise especificamente ou consúmese con outros alimentos? Bueno, este queixo xa está pensado para consumir tal cual. Tamén o podes consumir un queixo que admite fundido, tamén o podes consumir acompañado de incluso de noces, podes consumirlo con bastantes Como produtos. che gusta a ti? A mí personalmente tal cual. Tal cual. Disfruto tal cual. Un poquinho de pan, como máis me gusta, sí. Eu non sei que vai facer, non sei se vai a facelo con salmón, non sei se vai con pasta, non estou seguro. Seguro que vai preparar alguna receta, porque este queixo se admite Xa che digo que vai facela, e que vai che estar moi bo. Nos vai sorprender. Seguro que sí, graciñas por atendernos. A ti. Salvador e Miguel, aí che vai o queixo rodando. Gracias, compañeiro. Pois a verdade que sí, que este queixo xa así, cun anaco de pan, como di el, perfecto. Pero nos hoxe imos lle dar outra voltiña. Imos facer unha hamburguesiña de salmón
que vamos a incorporarlle dentro da propia hamburguesa un pouco deste queixo. E logo faremos uns liscos para tamén poñerlo no pan e darlle ese puntiño tamén de sabor e de cremosidade que ten. Bueno, imos a comezar co salmón. Para iso poñemos esta táboa para traballar o salmón. Aí está. Ben, xa o temos deslomado, xa temos sin espiñas, imoslle sacar así as beiriñas un pouco, limpalo un pouquiño. E vamoslle sacar a pel. Para iso metemos o coitelo aquí, aí, e metemos o coitelo por debaixo, e pouco a pouco, con tranquilidade, tiramos desta pel que temos aquí, aí está. E pouco a pouco imos sacando o salmón. Aí está, a pel témola limpa e o salmón tamén preparado. Imos co outra peza, igual, picamos aquí, para agarrar un pouco, este corte que facemos aquí é simplemente para agarrar da pel e poder tirar ao mesmo tempo. Vamos a sacarlle esta beiriña que nos vai ser máis doado sin ela. Así. Moi ben. Agarramos por aquí, metemos o coitelo cunha pequeniña inclinación, así por debaixo, e pouquiño a pouco, aí está. Pel limpa e o salmón tamén. Ben, agora o que imos facer é cortalo en anacos. Imos sacar esta parte de aquí central que ten aquí como un nervio que non nos interesa. Aí está. Moi ben. Este facemos lo mismo. Cortamos por aquí. E este sacámoslle este nervio que ten por aquí. Así. Moi ben. Agora só temos que ir picando primeiro en tiras. Así, vamos a picalo isto. A ver, tamén non podemos picar nunha máquina, nunha picadora, se tender na casa eso, pero a min gustame máis a coitelo, sobre todo un produto tan delicado como é un peixe, como é o salmón, pois queda moito mellor se o picamos así a coitelo. Cortamos así, en tiriñas finas, e vamos poñéndoas aí, así, moi ben. E agora, imos coller un cunco para botar, así. Isto xa vamos a botar para o lixo, e o prato, aquí. E vamos sacando cousas de diante. E agora, picamos moi picadiño, moi finiño. Imos picando así, pouco a pouco, cun coitelo. O coitelo debe estar ben afiado, porque neste produto que é tan delicado, se o coitelo non está ben afiado, vamos a machacar. E non queremos machacar, queremos picalo ben picadiño. Por iso, vamos aí pouco a pouco, con coitelo eso, que este ben afiadiño. Moi ben. Así, e imos metendo aí, nese cunco. Moi ben. Aí vai. Moi ben. Vamos ca a última peza. Aí está. Imos con esta peza, así. Tiras. Agora, moi ben. Aí temos. Agora estas así estreitas. Aí está. Moi ben. Esta tamén pola metade. E así. Bueno, isto leva o seu traballo, leva o seu tempo, pero xa veredes como vai a quedar esta receita. Este salmón vai quedar, bueno, é un peixe que hoxe en día consumimos moito. Na miña casa, as miñas fillas encanta, e sobre todo a pequena Sara devora, e a hamburguesa desta de salmón é a preferida dela. Bueno. Aí vai. Moi ben, e xa o temos lista. Damos unha última pasadiña, así, para que vaya ben picada. Aí está. E xa teríamos aí, todo o peixe picado. Moi ben. Aí está. Imos a sacar isto de aquí xa para lavar e lavar un poquinho as mans. Aí temos. Para continuar co resto da receita é que
non pringuemos todo de peixe os outros ingredientes. Así. Ben. Pasamos unha balletiña. Que o coitelo. Este tamén. Así. E pasamos unha balleta aquí pola beira da táboa para que non quede nada de salmón. Moi ben. Xa temos a primeira parte feita. Agora, imos botar un ovo. Ben, imos a salpementar. Un pouco de sal. Aí está. E un pouco de pimenta. Aí temos. Moi ben. Temos por aquí outros dous ingredientes. Neste caso, un pouco de mostaza. Vamos engadirlle unha cullerada. Así. Logo, imos ver a ver que tal está, imos probar e logo vemos se precisa un pouquiño máis. E un pouquiño de pan relado, tamén como unha cullerada, máis ou menos. E xa vamos a utilizar esta mesma culler que temos aquí. Mesturamos ben o ovo con todos os ingredientes. Nesta receita podemos engadirlle tamén, se vos gusta, a salsa de soya. Un chorriño de salsa de soya quedalle espectacularmente. Un pouco de salsa inglesa, tamén lle queda moi ben. E que afecta case o que queiramos. Moi ben. Aí temos. Xa temos, vamos a engadirlle un pouquiño máis de pan relado. Aí. Para que non quede demasiado húmida a masa. Moi ben. Aí está. Engadirlle un chisquiño máis. Aí está, ao final, máis ou menos levou sobre 2 culleradas de pan relado, para que nos quede, aí está, ahora xa ten a textura perfecta. Moi ben. Así. Aí está. Ben, isto retiramos e a mostaza creo que tamén lle vai a chegar. Vamos probar a ver como está de sal e de pimenta. Un pouquiño máis de sal e un pouquiño máis de pimenta tamén. Aí vai. Que sea saborosa, que quede... Aí vai. Ben, a última voltiña e xa teríamos a masa das hamburguesas xa preparada. Simplemente que lle vamos a dar un puntiño a esta masa. Vamos a engadir o queixo en 2 quendas. Unha, imos agora picar un pouco de queixo en anaquiños e imos meter dentro das hamburguesas. E despois o resto, imos cortar uns liscos para meter xa no pan. Vamos a ver, por aquí, e sacar a pel, así, así. Esta non a tiramos. Recordad que estas as usamos para facer as salsas de queixo que tanto nos gustan. Así. Vamos a cortar así, nunhas tiras pequenas, para cortar este aproveito. Que bo está, Cortamos así en anaquiños pequeniños, porque son para introducir dentro da hamburguesa. Aí está. Moi ben. Este xa os vou a reservar un pouquiño a outra ocasión. Cortamos así. Con este eu creo que xa nos vai a chegar. Por aquí sacaremos aproximadamente 4 ou 5 hamburguesas. Depende como vos gusten de grandes, non? Podedes facelas, se as facedes de máis pequenas, de 100 gramos así, ainda vos dará para 6 por aí. Pero neste caso nos vamos a facer unhas hamburguesas de raza loba, unhas hamburguesas grandes, de uns 150 gramos por aí cada unha. Así. Moi ben. Anaquiños pequeniños, non quede ningún grande, para introducilos ben dentro das hamburguesas. Aí están. Moi ben.
Imos coller un pratiño, un pouco de papel de forno, para axudarnos. Podemos utilizar papel de forno ou podemos utilizar fil de cociña, plástico de cociña, que tamén nos vale para isto. A ver, así. Así. Cortamos a metade. E aquí cortamos a outra metade, para facer unha hamburguesa en cada papeliño e telas individuais. Aí está. Podes facela tamén unha tixeira e facelo tamén máis cortadiño, máis cadradiños, pero bueno, así nos vale tamén perfectamente. Este cachiño sobra e agora cortamos este. Moi ben. Vamos axudar dun molde, neste caso un cortapastas de facer as galletas, que nos vale tamén para darlle forma ás hamburguesas. Pero podemos utilizar unha taciña, metemos de filo de cociña na taciña ou o papel, facémolo aí e logo damos de volta, tamén perfectamente. Ben, temos aquí e aplastamos. Aplastamos ben. Aí está. Aplastamos así. E xa temos a hamburguesa feita. Mirade que sinxelo. Formamos outra hamburguesa. Como os decía, imos engadirlle dentro uns anaquiños deste queixo. E podemos facelo agora que a temos feita e ir engadíndolle así os anaquiños. Metémoslle así un poquinho para dentro. Así. Nada, uns pouquiños así. 5 ou 6, chegalle por sabón. Ou se non xa aquí, no mesmo molde, xa os metemos así e xa aplastamos ca culler tamén. Vale? O sea, o caso meterlos aí dentro, que queden aí metidos un poquinho polo peixe. Así. Moi ben, e listo. E aí teríamos outra hamburguesiña de peixe. Non me dirás que non teñen boa pinta, Imos cas siguientes. Temos aquí os outros papeliños xa. Xa o facemos aquí fora e metémonos despois no prato. Aí está. Vamos con esta. Neste caso vou facer 4, pero completas, 4. Buah. A verdade é que xa así solo como está este peixe, xa está boísimo, Así, engadimoslle os anaquiños. Así. Introducímonos aí un poquinho co dedo e tapamos agora ca culler. Moi ben. Aí está. Perfecto. Axudándonos así da culler para que non se desfagan. E xa temos outra lista. E vamos ca última. Vamos a darlle a volta para que non se revele este papel. E vamos ca última hamburguesa. Aproveitando todo. Isto que escapou para fora. Isto xa para lavar. Moi ben. Aplastamos ben. Así. Metemos o queixo. Aproveitamos ben o peixe todo. Así. Metemos o queixiño. Así. Esta vamos a meterlle ben de queixo. Esta vai ser papapá. Aí temos. Moi ben, xa temos as 4 hamburguesas feitas. Agora, mentras imos facer o preve, vamos a metelas un pouco a refriar. Isto é bo facelas e metelas a refriar durante un ratiño para que collan consistencia e endurezan para logo facelas na tixola. Vide comigo. Metémolas aquí para que a refríen un ratiño, simplemente mentras facemos a salsiña. Ben, vamos a recoller isto xa por aquí, este queixiño. Así que este, vámoslo para picar mentras facemos a receita, nos vale. Pasamos unha balletiña, así. Moi ben. Para o preve, precisamos o brazo batedor tamén. Así. E o queixiño para aí. Ben, temos un lote de ingredientes, pero vamos a utilizar, mirade,
Menta, unhas folliñas de menta. Aquí un pouquiño ao gusto de cada un. Eu voulle dar, me gusta bastante a menta nesta elaboración, incluso picadiña nunha ensalada. Está boísima, A menta, voulle botar 2 folliñas máis. Ben, isto para atrás. Fiuncho, todos coñecedes, podemos botarlle eneldo, pero temos o noso fiuncho, o fiuncho da nosa terra, o que se utiliza para un montón de elaboracións. Eu recordo sempre as castañas cocidas. Miña avoa Dolores, a nai de meu pai, era moi de ervas, coñecía moito as ervas. E o fiuncho tiño sempre, cando era época das castañas, para cocer as castañas, e que boas estaban. Hasta tiña erva luisa, recordo, cando tiña problemas de barriga, de estómago, así, facía infusións de erva luisa que sempre tiña ali seca. A verdad que coñecía moito as plantas. Algo que heredou o meu irmán Sindo. Eu creo que é algo importante, non? Que temos un montón de plantas aquí en Galicia que son mediciñais, así, é super importante. Ben, temos o cogombro. Imos botarlle, sacar esta parte e imos engadirlle o resto do cogombro así, en anacos. Vamos a pasar o batedor. Ben, estamos esta puntiña e vamos a engadilo todo, que lle vai dar un punto moi bo, moi saboroso. Ben, engadimos o cogombro, os dentes de allo, vamos a pelalos, 2 dentiños de allo, e esas ervas un pouquiño ao voso gusto. Así, cortamos a metade, moi ben. O limón, imos engadir o limón para darlle un puntiño ácido e tamén para que non se nos oxide a salsiña. Así. Limón, engadimos así. Nada, o zume un pouquiño, non fai falla ni siquiera medio limón, así, un pouquiño. Este reservamos. Moi ben. E agora, o produto principal desta salsa, yogur. Un yogur natural, yogur grego, sin azúcar, importante, que sea sin azúcar. Temos un Preve salgado. Moi ben. Así. Moi ben. Isto para lavar. Imos engadirlle un pouco de sal. Logo rectificaremos ao final, sempre como en todas as recetas. E pementa. Así. Moi ben. Ben de pimenta, un chorriño de aceite de oliva. Aí vai. E agora só nos queda triturar isto. Témoslo aquí xa. Aí vai. Buah, que pinta que ten esta salsiña, Esta salsa, incluso se facedes o salmón directamente á prancha, un anaco de salmón, vai vos quedar espectacular. Ben, con moito cuidado, vamos pouco a pouco triturando. Boas, veciño! Que tal, Isa? Moi ben, que andas a facer? Bueno. Hoxe veña a dar chaleria. Non Pois, teño chollo. Non tes chollo? Non. Eu creo que a ti xa te un lío algo arriba. Non me estarás a comer do queixo ese que me fai falla todo o queixo. Ai, ese. sí? Sí, pero No. para comer eu. Eu pensei que este era que che sobraba, Vamos. mira que cachiños. Ese teño para comer eu, para ir mientras así que vale, podes comer vale. un anaquiño podes comer, Pois mira, É que estou está facendo cumapipas. un preve de yogur. Vale, moi ben. Un cogombro e con especies. Xa está, xa temos. É que lle vas botar o Preve, que non vexo nada por aí. Non ves, porque xa teño todo, mira que lote de cousas tiña aí. Leva... Solo vexo os boletiños de Mira, isto para acompañar o que vai dentro esos boletes, Moi ben. que é unha hamburguesa de salmón. Ah, moi ben. A Que donde che parece? Teño a refriar. Teño a refriar ali na neveira. Esa... non che vexo o forno encendido. Porque non a vou facer no forno. Vou na facer aí nunha tixola. Está a refriar no... Donde? No congelador? Mira que preve. Mira pa aí. Isto para acompañar o salmón tanto nos vale para esta hamburguesa
como logo para facer un salmón á prancha ou outro peixe tamén, pero isto vai moi ben, é unha receita así máis do norte, dos nórdicos, que fan moito destas cousas. Hamburguesa de salmón, sí. Vamos a metela a resfriar. E vou a coller xa as hamburguesas. Gustan xa as hamburguesas? A min moito. E se é con un litiño destes de pan, moito máis. Pois É mira. de pescado, de carne, de todo. Mira, Ui, que mira. pinta! Ai, por iso che sobraron estes taquiños de queixo. Home, claro, mira que pinta que teñen estas hamburguesas. Moi ben, moi ben. Outro día ainda estuve lendo sobre o salmón e poñía que eran anádromos. Anádromos. Anádromos, porque sabes que é un peixe que pode vivir tanto na auga do mar salgada como no río en agua doce. Claro, é que é un peixe que cando nace nos ríos, pero logo cando xa se fai alín, vai para o mar. Vai para o mar. E vive no mar hasta que chega a hora de desovar, que sube outra vez polos ríos e desova nos ríos. E desova no río, que tive lendo e dixen, mira que curioso Sí, isto. hai moitos peixes aquí, por exemplo, a lamprea. Sí. A lamprea que tamén é un peixe, ese peixe que ten esa boca chea de dentes, que tal, e que vai vive no mar, alimentándose da sangue de outros peixes, e logo sube ao río a desovar. A desovar, pois igual que o salmón. E chamoume moita atención, decía que, ademais, non desova, o sea, el non desova máis que no seu río materno. Claro. E volve ali. E non todos chegan, Sí. Porque, claro, no mar, pois tamén hai os seus perigos, oiches? Claro, claro. A todos. E parecime Pois- moi curioso. Mira que queixiño, estou aquí cortando uns riscos agora para meter ya a hamburguesa. Que che Riba, parece xa aí ten. no pan, mira, con estes lisquiños aquí. Pois está moi bo, A verdad que está moi rico. A verdad que está moi rico, sí, señor. Está moi bo, moi É bo. un queixo que está... Home, a ver, despois eso vai que lle quedar fundidiño debaixo da... Claro, pero despois teño metido aí na hamburguesa. Por eso. Claro, e iso vai dar un toqueciño, Aí bueno, no medio. Pero tes 4 hamburguesas e 3 pans, porque unha, para min, Non sei. para min non vou facer en pan, porque esta tanto a podemos vale. presentar no pan, como podemos presentala nun platiño, sin o pan acompañado unha ensalada. Eu xa penso en todo o que pensar. Ai, mira a ensalada aí. Claro, ti pensabas que xa me sobraba unha e xa querías levar ti, non? Bueno, Pero pídema directamente, non me andes con voltas, ti eres máis moito que andar a nada, voltas. pa, nena, non sabes, pa xa. que Irene come unha hamburguesiña de peixe. Si, ti que excusa da nena aí de falar con ela a ver cantas cousas das que levas come ela. Porque non sei se a mitad delas se comen na escaleira xa. Que xa non chegan á casa. Non sei, Bueno, no, pois- teño unha nena moi comedora, é como a nai. É como... É como a nai, Vamos Juanito. coller unha tixola e darlle aquí lume. E xa estás como a prancha, non? Home, claro, facemos como outra hamburguesa calquera. Claro. Un fío de aceite, sin moito aceite tampouco. Aí está. Ahora que este... Vamos a esperar que este ben quente. É importante que a tixola este ben quente Sí. para que non se recozan, sino que se cociñen vale. e fagan esa película por fora. Por fora, e con ese queixiño. Pero quédate aquí comigo e sabes Vale. como as fago. Vale, Así moi que ben. imos ca primeira hamburguesa e metémola. Aí está. Mira que quentina Aí, xa. moi ben. Pois eu xa quedo para ver como, non? Bueno, xa ves que Como faz aí. aí van pouquinho a pouco, co papel nos axuda moito para botalas. Para separalas. Claro. Ah, estes Aí vai. truquiños. Home, claro. Tamén podemos facelo con fil de cociña. Sí. Coller unha espátula que teño aquí para facerlle sitio. Aí está. Mira. E botamos as 4 hamburguesas. Aí está. Aí. Bueno, familia, sabedes, temos as hamburguesas ao lume. Vou torrar un pouquiño o pan e nada, vémonos nun chisco na mesa para empratar. Tomade nota, así se fan as hamburguesas de salmón con queixo gouda. Para facer a salsa de yogur, mesturamos todos os ingredientes, trituramos e reservamos. Sacámoslle a pela ao salmón e picámolo. Salpimentámolo e engadímoslle o ovo, o pan relado e a mostaza. Mesturámolo todo ben ata conseguir unha masa compacta. Facemos as hamburguesas incorporándolle anacos de queixo. Torramos o pan mentras cociñamos as hamburguesas. Montámolas co queixo e os vexetais. Bo proveito! Familia, xa temos rematada a receta de hoxe. Mirade, podemos presentalo co pan, aí como unha hamburguesa normal ou nun prato, sin o pan. Quédanos meterlle esta salsiña que fixemos. Oa, mirade. Así, en esta que temos aquí co pan, colocar ben colocadiño,
un pouquiño de preve por riba, que caia ben pola hamburguesa. E poñémoslle así o pan para que non se desfaga. Non me diredes que non ten unha pintaza. Familia, vémonos mañán. Recordade que paso lista.